Os alumnos e alumnas da aula de quinto A este ano fixemos un proxecto moi especial sobre o mundo do cómic. Se vos fixades no libro teredes unha pista. A nosa personaxe guía foi Tintín e ao longo do curso descubrimos moitas cousas e creamos outras novas. Queredes velo? Todo comezou en outubro, cando coñecemos a Tintín, un xornalista aventureiro creado por George Remy, de apodo Hergé. Tintín protagoniza aventuras por todo o mundo, Suiza, China. Ata foi o primeiro en pisar a Lúa, no seu cómic Tintín Obxectivo a Lúa, de 1952. Nas súas aventuras acompañáno personaxes como o Capitán Haddock, o Profesor Tornasol, os detectives Hernández e Fernández. Falando das personaxes, decatámonos de que case non había mulleres nas historias de Tintín. Só atopamos a Bianca Castofaller, unha cantante de ópera. Iso non podía ser, porque entre todos creamos a súa irmá, Tina, unha arqueóloga moi valente que sempre vai acompañada do seu gato negro, Lumi. Tina protagonizará, xunto con Tintín, as aventuras vividas en Sada que logo vos contaremos. No Entroido, cada un escolleu unha aventura de Tintín e disfrazámonos das súas personaxes. Ata a profe se disfrazou de Hergé. Recreamos toda a colección con moito humor. Despois, xa do segundo trimestre, comenzamos a aprender como se construe un cómic. Este é o meu caderno de traballo, onde analicei os tipos de viñetas, bocadillos, as onomatopeas, como debe ser unha boa portada, é dicir, todo necesario para crear os nosos propios cómics con calidade. Por parellas, creamos novas aventuras de Tintín e Tina, ambientadas en Sada. Aparecen lugares como Porto, Sargadelos, o Pazo de Meirás e tamén personaxes como Emilia Pardo Bazán ou Luisa Villalta. A nosa é a primeira historieta da serie de Tintín e Tina en Sada. Acontece no cruceiro de Carnoedo. Tintín atópase alí por primeira vez con Tina, coa que comparte un parecido sorprendente. Xuntos descobren unha mensaxe que os leva ata a igrexa. Na igrexa atopan un manuscrito de Emilia Pardo Bazán. Ao final, percátanse de que son irmáns separados de pequenos. Na nosa historia, Tina investiga lendas sobre unha peza oculta por Isaac Díaz Pardo perto da fábrica de cerámica do Castro. Xunto a Tintín e a mestra Fátima seguen unhas pistas. Lograrán atopar unha caixa enterrada cunha figura de polvo que era a primeira peza creada por Isaac. Levan a peza ao Museo Carlos Massit e son recoñecidos coas medallas de Sargadelos. O noso cómic comeza cando Tintín e Tina atopan unha misteriosa bola de cristal no porto de Sada. Esta levaos a descubrir unha mensaxe encriptada. Ao tocar outra bola idéntica, son transportados a un mundo fantástico, onde deben loitar cun feiticeiro enfadado. Ao regresar, deciden guardar en segredo a súa aventura, por agora. No noso cómic, imos ata a praia de Morazón, en Sada, onde Tintín investiga unha lenda sobre un canón misterioso e un capitán pirata. A aparición dun barco fantasma leva-o ata o colexio. Alí descobre unha conexión co director Andrés, pero finalmente, xunto coa mestra Fátima, Haddock e os detectives logran deter o falso capitán e desvelar o segredo dunha antiga obsesión familiar. Nesta historia, Tintín, Haddock e Tina descobren unha porta secreta no edificio La Terraza que os leva a unha pista sobre un antigo tesoro. Dous piratas, Rácame e Ralio Roxos, intentan roubarlo, pero a intervención de Hernández e Fernández frustra os seus plans. O misterio queda resolto ou iso parece. Este cómic acontece durante as festas de San Xoán, en Sada. Tintín, Tina e os seus animais Milú e Lumi seguen o rastro dun misterioso mapa que os leva ata o Instituto Isaac Díaz Pardo.
Alí descobren unha xoia cultural, o bolígrafo orixinal de Luisa Villalta, que fora profesora no Instituto de Sada. Tras superar trampas e gardas, logran recuperalo e a historia dá volta ao país. O noso cómic acontece en Fontán, o barrio mariñeiro de Sada, onde Tintín investiga unha ameaza que pretende borrar a súa identidade. Na aventura acompaña o capitán Haddock, Milú e Luisa Villalta. Descobren que existen un complot liderado polo malvado Fin para transformar o barrio nun lugar sen historia. Tras unha persecución e unha batalla final, salvan Fontán e os veciños agradecidos danlle o nome de Tintín a unha rúa. Na nosa historia, Tintín viaxa a Sada para investigar o Pazo de Meirás xunto con Capitán Haddock e Tina, a súa irmá historiadora. Alí descobren unhas coordenadas ocultas e, tras unha aventura chea de perigos, coidan coa axuda do espírito de Emilia Pardo Bazán. Finalmente atopan uns documentos secretos que resultan ser as escrituras orixinais do Pazo de Meirás. Mais non todo xirou en torno a Tintín, senón que tamén transformamos versos de Rosalía de Castro en cómic para celebrar o seu día. E fixemos unha versión en cómic dun anaco de Os vellos non deben namorarse, de Castelao. Practicamos a tira cómica dentro do concurso de Palabreando, xogando co humor e a linguaxe. E tamén participamos no certame de Mo Pequeno, do Museo do Humor de Fene, con tiras cómicas de humor relacionadas coas bibliotecas. O noso compañeiro Roi recibiu unha mención de honra.